la intervención de Ángel, que fixo un percorrido sucinto sobre como foi o proceso represivo no conxunto da comarca, con especial incidencia no caso de Ferrol, no caso de Narón, no caso de Neda, no caso de Fene, pero que tamén afectou ao resto, a Cabanas, porque estiveron todas as persoas que tiñan unha situación difícil, afectadas, comprometidas en este movimento. A mí gustaríame, primeiro, comezar facendo unhas cantas reflexións para que situemos ben do que estamos a falar, non? E a primeira reflexión que vos quería facer é como é posible, isto é admirável, que unha sociedade como a nosa, que acontecen uns sucesos onde morren 9 persoas, entre elas nenos, mulleres, homes de todas as idades, hai prácticamente máis de 100 feridos, moitos deles de gravidade, quedan encarcerados prácticamente nos primeiros días, desde logo máis de 2 dúcias de persoas, e despois, ao final mesmo, de pasaren 2 meses, estaban 30 mulleres metidas no cárcere, e cando menos estuveron incomunicadas durante máis de 1 mes. Como é posible que un suceso de semellante envergadura, que leva consigo, ademais, que se declare o estado de guerra en toda a comarca, que o exército, as 3 armas, a armada, a infantería e a artillería se encargan do control de todos os edificios, dos comercios, do porto, das estacións de ferrocarril, que impide calquer tipo de movimento a partir de un determinado momento, e que se aplica unha censura que mesmo a prensa oficial ten que reconocer que existe, e que desaparece calquera información a partir prácticamente do día 18 de marzo da prensa escrita, como eixo podemos vivir unha sociedade que non temos lembranza de ningún tipo de guerra. Isto é admirable, unha sociedade que se move así. Quere dicir, primeiro, que falla a transmisión xeracional, non? Que sería o que acontece en moitos países, por exemplo, que teñen unha tradición religiosa importante. No mundo islámico, seguramente, isto se comunicaría como unha especie de martirio, pois, dunha xeración a outra, non? Falla, desde logo, o sistema educativo. Isto está todo excluído. Falla que temos un desconhecimento e unha ignorancia cultural sobre o noso propio país espectacular. Falla mesmo que os movimentos e as organizacións sociais, por exemplo, que serían feministas, pois están apapanatadas, mirando para a cantidad de cousas de fora, cando teñen volcáns no seu propio país que ninguén reivindica. Entón, lóxicamente, un país que te parece este tipo de falta de comunicación é un país que está abocado, lóxicamente, a ser irreal e inexistente. Irreal e inexistente. E ese é un dos problemas que agudiza a tendencia do povo galego a ser un povo pois, subordinado e ter todas as referencias por antes. Isto non é gratis. Cando un povo ten todas as referencias por antes, pois, se sabe que non existe e que non ten perspectiva de futuro, nin ten diseños de carácter propio. En todo caso, as nosas expectativas, se é que son europeas ou europeístas, ou se son anglosaxonas, ou se son españolísimas, e na medida que as nosas referencias son esas. Bueno, todo isto é unha primeira cousa que quería explicar. A segunda é que, claro, isto pasa nun país que ten un espectacular patrimonio histórico-artístico plasmado en pedra e edificacións, e que non sabe o que hai detrás dele, e que tampouco recorda feitos históricos que foron fundamentais e punteiros. Estes días, pois, comentouse, polo menos en moitos medios, cando se viu ese programa da televisión sobre o Camiño, non? Que é un bodrio, pero é un bodrio que nos pon en evidencia unha contradición grave do país, non? E como é posible que unha serie televisiva
nada rigorosa, sexa moi superior ao que os nenos escoitan e aprenden na escola. É a pregunta. Do millón, que clase de sociedade é esta? Porque os nenos que ven esa serie, de todos os lados, e as figuras e os personaxes que hai ali, non saben nada. Entón, xa estamos chegando a este lado de paradoxo. Non? Por último, a mí me gustaría que se tivese unha idea clara de que a historia de Galiza, como a de todos os povos, pois ten a súa especificidade e ten a súa relevancia. Entón, entrando no terreno que nos interesa neste momento, que é o século XX, e en particular os comentos do século XX, este suceso se dá nunha situación en algúns aspectos similar a que estamos vivindo hoxe. Similar porque o réxime tiña unha crise moi forte, era un réxime tamén bipartito, como foi o actual hasta aí pouco, se estive sendo, que pase con 4 protagonistas no escenario, de 2, en aquel momento era de 2, pero tamén con moitas variables. Né? Bueno, era un momento en que había unha conciencia na clase obreira e no campesiñado, cada vez máis ascendente, e de protesta contra un réxime que consideraban a maiorías sociais oligárquico, ainda que non tiveran cultura política. Non? Viñamos de pasar unha folga xeral no mes de agosto de 1917, que, por certo, en Galicia tivera moita incidencia. Non? Estábamos nun momento en que a Guerra Mundial estaba prácticamente na súa fase final, e isto ten moito que ver tamén con algo que condicionou estas protestas, non? Porque esa guerra provocou no Estado español que gran parte dos produtos que se producían de alimentación se venderan ás potencias aliadas, en particular, a uns precios de uso, co cal a carencia de alimentos no Estado español era grande, provocaba unha subida de prezos, en as zonas industriais, en algúns partes do país, os salarios subíanse moito, pero era unha espiral endemoniada que non daba rematado, porque cando se subían os salarios, os precios podían subir de maneira espectacular, e iso provocou o que se chamaba a crise das subsistencias. Os produtos de primeira necesidade non eran asequíveis. O pan, sobre todo, a farinha, o pan, o aceite, o que eran elementos, por exemplo, de iluminación, entón, a cera, as patacas, a carne, todo se estaba realmente a uns precios moi elevados. Non? E había, lóxicamente, comerciantes que acaparaban para vender, primeiro para provocar máis escaseza e vender de maneira máis cara. Non? Pero non era solamente a especulación interna que se facía, sino, xa vos dixen, a exportación exterior. De tal maneira que hai prensa española que, incluso cando aconteceron estes sucesos, pues, denuncian que, como sigamos coa política de incluso tratados comerciais coas potencias aliadas, onde se daban unha serie de ventaxas para que puderan comprar os produtos do Estado español, pues, cada vez haberían máis protestas de carácter popular. ¿No? Ao mesmo tempo, no campo, había unha conciencia moi forte porque os nosos campesinos e campesiñas estaban emborcados nun combate para lograr a propiedade plena da terra, que era a desaparición do foro. Pero mirade que é curioso que os graves conflitos que aconteceron en Galiza non foron precisamente polos foros, ni siquiera no campo, ou algún que sí, pero dos asesinatos, mortes, despois de mobilizacións por parte da Guardia Civil, a maioría son por os impostos, pola política fiscal do Estado español, por imposto de consumos. E, de feito, a Abeira, e en paralelo con estes sucesos e foron protestas polas subsistencias, no caso da comarca de Ferrol, maioritariamente, o que había era un desacougo e un ánimo de protesta provocado porque, ademais de non ter dinheiro para poder comprar os produtos de primeira necesidade, despois se viñan uns impostos a casa, en particular o imposto de consumos, que era un imposto que cobraban os concellos, pero era un imposto de carácter estatal. E tiñan que cobrar as esencias fiscais eran os concellos. Bueno, eso se facía por un sistema de cupos. É dicir, nas cortes do Estado aprobaban unha montante xeral para todo o Estado. E
e dividían tamén ali, ali decidían canto lle correspondía a provincia da Coruña, canto de Pontevedra, canto de Lugo, canto de Ourense, canto de Barcelona, canto a de Girona. Bueno, no caso galego, a desproporción era enorme. Por que? Como sempre, pola especificidade galega. Porque consideraban a todos os trabalhadores do campo propietarios, e ainda que non o foran plenos, como tiñan unha parte da propiedade do povo, eran propietarios. Eso en Andalucía non pasaba. Bueno, entón, a provincia da Coruña tiña un montante de millóns para pagar. Entón, iso era o primeiro problema. Pero que despois a Diputación, que era a agencia facendística do Estado Español na provincia, o que facía era repartir esa montante entre todos os concellos. E xa o repartía con un criterio que a veces era discriminatorio, porque dependía de quen mandaba en cada un dos distritos, en cada un dos concellos, para repartirlo dunha maneira e outra. E despois o concello tiña a facultade tamén de repartirlo entre os vecinos. Co cal, facía a veces discriminacións a homine. Co cal, o que era unha política fiscal opresiva, convertíala ademais en discriminatoria e vexatoria, porque era visualmente a xente se enteiraba de que o veciño, que tiña moito máis que eles, a mellor podía pagar en termos relativos moitísimo menos. Non? Bueno, entón, esta é outra das causas que está detrás do problema. Non? E hai un terceiro elemento que está no contexto, que é que por primeira vez temos un nacionalismo organizado o das Irmandades da Fala, que curiosamente a Asamblea de Lugo coincide tamén con este ano, pero elas existen desde 1916. E, por certo, un dos lugares onde tiña máis influencia as Irmandades da Fala era na zona, no Triángulo Oeste, Sedes, Valdoviño, Cedeira, nesta zona. Tiña unha grande influencia no mundo labrego e, por certo, foi moi solidaria en estes sucesos e colocou mesmo na nosa terra un caldo de honore para unha das mulleres que morre xa no hospital en Ferrol pasados, non sei, tantos días. Pasados varios tanto considerada unha mártir da causa. Non? Pois ben, os sucesos, xa vos digo, provocaron que de inmediato, nos primeiros días, despois de toda a convulsión, as xuntas de subsistencia locais se reuniran e obrigaran, por presión social e popular, a baixar os prezos. Pero o grave é que, unha vez que pasaron 20 días, volveron a estar exactamente igual. Ben, e a mentalidade social, entón, reaccía así, porque, ademais de todas estas perspectivas que tiñan de loita pola propiedade da terra, oposición a esa política fiscal tan sumamente injusta. Veían a nivel internacional que había un facho de luz esplendoroso que era a revolución soviética, a revolución rusa. Entón, había moita xente que pensaba que o mundo podía ser transformado desde un punto de vista da justicia social. Por eso, algúns xornais, cando viron todas estas mortes e asesinatos, empezaron a falar de que había unha nube vermella, de que había unha influencia maléfica e indirecta de moitos axentes sociais que estaban nunha perspectiva de ir a unha revolta de carácter social. Pero é verdade que a xente, entón, que fora moi inculta, tiña un olfato, venteaba cousas que lle parecían que podían ser aplicáveis a todas partes e se comportaba como tal. Non? Ben, o suceso, estes sucesos todos, foron moitísimo máis graves como vedes, ainda que os dos anos 72. Moitísimo máis. E, sobre todo, ten un elemento crucial que é o protagonismo feminino. As movilizacións todas eran de mulleres, mayoritariamente. Os homens solamente saen, os de Alazá, os de a Constructora, os do Arsenal, para ir aos dos enterros. Porque, curiosamente, sabía que quixeron facer as autoridades, e era hasta onde se chega, Pois con un dos mortos, como primeiro, o rapaz do David, de 12 anos, intentaron sacarlo da casa de socorro morto en unha camiña e leválo directamente ao cemiterio, a Canil. Pero cando se enteraron, inmediatamente todos os obreiros de Bazán saíron con grandes carteles, e todo o mundo convocando a población ao cemiterio. É dicir, que les pareceu, ainda que se cabraron máis, les pareceu unha indignidade. E houve un momento en que incluso os militares, o exército que estaba desplegado polas rúas, tolerou movilizacións de homes, pero non de mulleres.
E pasados, xa vos digo, dous meses, cando aplica unha amnistía, porque hai un novo goberno, que, entre outros, o Concello de Ferrol pedía que os que estuveran afectados por conflitos políticos e sociais foran amnistiados, entón amnistiaron a estas mulleres, e eran todas as detidas, eran mulleres, 30 mulleres. Despois de dous meses, do suceso. Bueno, hombre, eu penso que isto todo merece que lle chamen, por lo menos, a revolta das mulleres, non? Isto é espectacular, e non creo que haxa en ninguna parte do Estado español que se produciera un fenómeno así, non? Ben, pois, home, non é que isto provocara a caída do goberno, pero, curiosamente, o goberno caeu o día 22 de marzo. E xa a situación, a crise do regime era tan grave, que entón fixeron un goberno de unidade, unha especie de goberno de unión nacional, non? Que xa veces non existiu, que tamén ten moito de ver co que está pasando hoxe, non? Bueno, había uns partidos que estaban á vella do réxime, é dicir, que consideraban que era vella política, con estas palabras tamén, o Partido Liberal e o Partido Conservador, Pietro, por exemplo, era liberal, que estaba no goberno cando estes sucesos, non? Bueno, esos consideraban os vellos. Os partidos republicanos, as distintas polas, o Partido Socialista, os agraristas, os nacionalistas, catalans, vascos, esos eran galegos, esos estábamos, como se dixéramos, ao marxe do régimen. E máis, incluso, o propio Cambó, como os socialistas e os republicanos, organizou unha asamblea de parlamentarios fora do Congreso dos Diputados, en Barcelona. Bueno, pois que a crise xa foi tan grave que entón que fixeron? E convidar a Cambó a formar parte do goberno de España coa carteira do Podemos. E facer un goberno de concentración nacional con Madura ao frente. Un intento de salvar a situación. Inda se non a salvar, non sabedes que despois xa leva a ditadura de Primo de Rivera, e todo se fizou, vamos, resistiron, puxeron unha especie de parálise ao deterioro político, pero acabou vindo a República, non? Bueno, entón, estes sucesos, bueno, son indicativos, primeiro, do nivel de conciencia inda que fora esquemática, ou que fora, en fin, limitada, que tiñan as clases populares, e en particular as mulleres, que son as que saen á rúa, porque son as que teñen que facer fronte todos os días á cesta de compra. Pero, ollo, detrás está os consumos tamén, como demostra que en paralelo, por exemplo, había manifestacións de mulleres tamén, curiosamente, en Pollo, en Pontevedra, contra os consumos, ou en Lugo, contra os consumos, e aquí, anteriormente, houbera tamén xa protestas e manifestacións. Ben, vamos rematar con unha leitura, mirade, que curioso o que di a prensa española, sobre algunhas cousas. De los sucesos de El Ferrol. Bueno, por certo, moi interesante. Aquí tedes a comprobación de que isto de El non é del Caudillo, non lle puxeron por del Caudillo. El é unha marca que lle puxeron en España a cidade, porque nos tratan como a colonia. Isto non ten nada que ver con Franco. Franco ningún fixo, vamos, o Franco foi engadirlle del Caudillo. En todas as prensas madrileña, en todas partes, é El Ferrol. Da igual que seña prensa republicana, que socialista, que liberal, que conservadora, que de dereitas, que de esquerdas, que reaccionaria ou que progre. El Ferrol. Isto marcámoslo nos. El Ferrol. E despois, Sedes, prácticamente non hai ningún que escriba ben. Sabedes que é Sedes para un Sada. E para outros é Sede. Pero é imposible que poñan Sedes. Capacidade para asumir a toponimia como debe ser en toda a prensa española. Bueno, pues mirade como empeza a toponimia. El Ferrol. Hoy concurrieron al mercado cuantos abastecedores acostumbraban a hacerlo antes del periodo anormal que atravesó la vida del Ferrol. En la cárcel se hayan detenidas e incomunicadas, aquí dice, 14 mujeres, de las que jugaron más importante papel en las algaradas. Bueno, cuando salen son 30. Después,
El juzgado instruye diversos y voluminosos procesos. Edi, más noticias, y ahora se escucha de un subsonal que o liberal, ¿no? Di, el Ferrol, 18, entre paréntesis, la censura no deja oír la primera parte del despacho, porque un despacho por teléfono. Entonces entregaba en todos los métodos procesos para tener ruidos para que no se pudiera comunicar. Pero eso pasa igual cuando fue los asesinatos de Villarey, por los foros, ¿eh? Los periódicos de Vigo non podían informar ben porque inda que tiña un corresponsal ali chamaba e non funcionaba o, porque o goberno civil xa se encargaba de que o teléfono non funcionase, entón sabedes que é un modelo democrático tamén interesante, ¿no? A altura daqueles tempos. E entón dice, desaparecieron todas as mujeres con sus carros, hoy concurrieron muchas con mercancías al mercado, se cree que mañana vendrán todas. Los servicios de abastecimiento tienden a la normalidad, se pacifican los ánimos y todo hace esperar que se aleje el actual estado de cosas. La feria mensual transcurrió bastante desanimada. Las estaciones intermedias de la línea de la Coruña se hallan expeditas y son vigiladas constantemente para impedir que las mujeres se aproximen a ellas. ¿Qué son las mujeres, supongo? Ahora, esta, por ejemplo. Artigo de Ana Carne, han detenido 14 mujeres por los pasados sucesos, ¿no? Y aquí, vamos a ver. Mirad. Los comerciantes han vendido sus géneros, estamos ya no cazó y todo el mes, ¿no? Los comerciantes han vendido su género a los mismos precios que antes de ocurrir los sucesos, dejando sin efecto las rebajas que prometieron. Con esto renace el malestar general y principalmente de las clases pobres, que además se quejan de la falta de peso y de medida. Es decir, que son fraudulentos, todos los pesos que se utilizan. Bueno, pues para, ya que estamos aquí siempre el Ferrol de Narón, a solidaridad del Ferrol de Narón. Porque este papanatismo de los que también vaya por Dios, ¿no? Estos estupidetes actuales, dice. Los obreros de la Bernal y los astilleros, en unión de otros obreros de industrias particulares, se dirigen al pueblo de Narón llevando una monumental corona que colocarán en la tumba de las víctimas de los sucesos desarrollados en la citada localidad. El vecindario teme que a la llegada de los comisionados obreros se reproduzcan los sucesos. Bueno, esta de prensa denunciando cualquier de las exportaciones. En todo caso, eu o que resumo é que vexades que hai unha concatenación perfecta dos sucesos desde o día 9, né, até o día 14. Empeza con as dúas obreiras feridas en Xuvia, né, unha delas era traballadora na fábrica de textil, né, que as teñen que atenderse no hospital de Ferrol porque eran cousas graves. Depois xa ven o día 11, que é o asesinato do rapaz traballador de Bastante, hace 7 anos, Pidoneno, que, por certo, en alguna prensa dan como que era obreiro tamén. Sí, yo sí que vi un dato de que sí que Pidoneno, como dixiste antes, que sí que non lle deixaran entrar a nai a ver ao neno morto, que non dicían que tal que era que estaba forte durante toda a noite, hasta que a noite se dixera que o neno estaba morto e tiñan encerrado, tiñan 12 anos. Entón, despois ven, despois ven os seus enterros, o enterro de Torres e o enterro de, enterro de David e o enterro do Neno, donde salen unha prensa de 3.000, outra 4.000 e outra 6.000. Vos tenéis en conto que todo isto está censurado. E despois ven os sucesos todos de Sedes Narón, que empezan dicindo que son 3 mortos e outros feridos, e acaban efectivamente sendo 7 mortos, moitos feridos, e pois moita xente que non se presentaba nin nos hospitais, porque sabían que os podían entregar para ir a declarar, o que a policía aparecía por ali. Pero, xa os digo, nunca houve unha participación tan activa do exército directamente na represión. Tuvieron que meterlo porque era un motín que desbordaba, vamos, era un proceso revolucionario. As autoridades non tiñan capacidade para evitar aquello. Bueno, pois nos pensamos
en Medullio, que efectivamente non debemos de deixar pasar a ocasión para recuperar a memoria destos sucesos, pero non como un feito estático ou morto. E entón, a ver, se dentro de un ano vamos preparando unha serie de cousas para poder celebrar o centenario de todo isto, primeiro, recuperando a información toda, primeiro aspecto sería iso, poder todo isto que nos temos, e con alguna ajuda máis de persoas que teñen capacidade e cualificación, situar ben como foron os sucesos e os pormenores todos telos o mellor estudados posible, e depois intentar facer tantos seres, que iso xa se encargará ali que nos están facendo, o que seña homenaxe concretado como eres Suecia, e aquí tamén teríamos que estudar algo. Ora, eu creo que no caso de Ferrol é ineludível que falamos unha cousa que teña que ver como epígrafe a revolta das mulleres. Porque, ademais, é moi necesario neste país que toda a nosa progresía se convenza de que isto non, que non hai máis. Que non sei como, por que razón hai que mirar para Nova York, que non sei. A ver, non vi tantas mártires mulleres. E que salí no exaustivo cos nenos na Renocola. Bueno, os tres grandes non é para usar nada, que as familias non teñen culpa de nada, non? Os que viven ahora, si viven. Os tres grandes acaparadores, bueno, porque eran os que tiñan os negocios máis grandes, ultramarinos, mariñas, e todo iso era parte desta, que dixen, se chamaba? Planos. Era os Botas, Francisco Botas se chamaba tamén, reconocido como Francisco Botas, porque era o Pérez de Doneto, algo así, non? E outro era López Suegos, o das Fariñas, que tiña ali en Ina, porque todo era pequeno, tiña as Fariñas en Canín. Estes todos acabaron prometendo que baixaban as cousas, non? Bueno, entón era un régimen moi parecido a moitas cousas agora, sin televisión, sin espectador, pero parecido. A diferencia está en que as clases populares hoxe teñen un grau de caos maior e distinto.